Capítulo 1. Olivia Corvo. Aquela noite comezaba tranquila. Facía calor, pero corría unha suave brisa que refrescaba a pel cada vez que a rozaba. A lúa brillaba no alto, máis espléndida ca nunca. Bandadas de gaivotas enchían o ceo cos seus berros. O mar, en calma, aloumiñaba suavemente a beira da praia, creando unha atmosfera de paz digna dun fermoso soño. En Porto Feluxe, esa noite non atracara nin zarpara ningún barco. O bulicio diurno do pobo, co seu ir e vir de comerciantes, pescadores e peixeiros, barcos mercantes, bandidos e, en resumo, piratas de outras rexións que fan a súa parada obrigatoria no porto. Ben para descansar das súas viaxes, ben para arranxar os seus estragados barcos pola sal e as ondas. Contrastaba coa tranquilidade nocturna. O pobo era pequeno, soamente unhas cantas familias vivían ali en realidade. 3 delas coas súas respectivas tabernas, uns cantos pescadores que se encargaban de abastecer a zona, un carpinteiro e a súa muller, un reloxeiro, un médico e os seus fillos, o neto do gobernador, un par de borrachos solitarios e unhas poucas familias máis, entre as que destacaba unha, a familia do capitán Onyx. O capitán Onyx era un dos piratas máis temidos da zona. Temido non por cometer maldades sen motivo aparente, senón porque se lle metía algo entre cella e cella, levábao a cabo custase o que custase. Como bo pirata e capitán, dispoñía dun barco, o Dez, chamado así polo feito de ser un dos máis rápidos e mellores barcos que sucaban as augas do mar da Ferralla. Todos os nenos do pobo querían ser como o capitán Onyx. E quen ia desexar máis iso ca súa propia filla, unha rapaza de 8 anos a que puxeron de nome Olivia. Cando Onyx coñeceu a que por aquel entón era a súa muller, Marta, soubo que era o amor da súa vida con tan só un cruce de miradas. E ese momento de amor transcorreu durante unha viaxe do Dez, na que debían saquear un barco cargado supostamente de toneladas de bananas, que ao final resultaron ser unha centena de monos yonquis e 2 toneladas de mondas de plátano, rencheas de cocaína. En fin, que venderon todo iso e fixeron o agosto, aínda que non sei que foi dos monos. Pois ben, nese barco ia Marta, unha guapa enfermeira que con tal de gañar algo de cartos formaba parte da tripulación de calquera barco. Así pasou ao Dez, pero non polo diñeiro, que nun principio pode que axudase a decidir o cambio. O caso é que se enamoraron e casaron por todo o alto, e, ao cabo de 2 anos, Marta amosaba xa barrigueña de futura mamá. Así que, ao facer unha das paradas de rigor en Porto Feluxe, ela, que era de constitución delgada, e ca trasfega das viaxes, os cambios de clima e outras cousas, non estaba todo o forte que debía para continuar co seu home, polo que construíron unha bonita casa no pobo e 3 meses máis tarde chegaba ao mundo unha fermosa neniña a que porían de nome Olivia. Pois esa apracible noite, 8 anos despois daquele acontecemento, Olivia non tiña sono e non deixaba dormir a súa nai, pois quería que lle contase máis historias sobre o seu pai, que se atopaba nunha das súas viaxes de negocios, como el lles chamaba. Mamá, contame unha aventura máis de papá, por fi, e prométoche que dormirei. Como lle ia negar Marta a esa fermosa nena unha soa historia? Está ben, pero só unha máis. Entendido, pícara? Olivia sentiu coa cabeza e esbozou un enorme sorriso. Vexamos. Vaia.
Esta historia transcorreu nunha perigosísima selva chea de monstros e homes moi malos. E teu pai debía acabar con todos eles. E proseguiu a súa historia, baixo a atenta mirada da pequena e o son do mar de fondo. Ás 3 da madrugada. Iso marcaba o reloxo con forma de serea da mesiña de Olivia. A esas horas non se escoitaba absolutamente nada fora, salvo as ondas mariñas rompendo nas rochas. As gaivotas e gatos vagabundos dormían nalgún sucio recanto do pobo. E Olivia estaba a ter un fermoso soño, onde monstros de 3 cabezas que botaban lume pola boca querían devorala, pero ela facíase máis alta e maior e collía unha gran espada, tan longa como o tronco dunha altísima palmeira, e rebanáballes os seus osudos pescozos, o que seu pai aplaudía e felicitaba. E os aplausos cada vez eran máis sonoros, ata que un deles espertouna. Sobresaltada, quedou un anaco boca arriba e pechou de novo os ollos. O silencio do seu cuarto era sepulcral. Afinou o oído e puido percibir o mar, que relaxou completamente. Pouco a pouco volvía a quedar sumida nun profundo soño e, de súpeto, o que a espertara antes non fora un aplauso, nin o que acababa de escoitar. 2 disparos. 2 disparos que no silencio da noite soaron atronadores. Olivia abriu os ollos bruscamente e un calafrío percorreu o seu pequeno corpo. Ficou en silencio un par de segundos, incluso aguantando a respiración. Unha cousa eran as historias que lle contaban. Outra cousa moi diferente era escoitar ese son ao lado, na escuridade do seu cuarto e en soidade. Non sabía moi ben que facer, xa que estaba morta de medo, pero pensou en seu pai e decidiu ser tan valente como sería el. Así que incorporouse e moi silenciosamente foise deslizando da cama ata que os seus pés descalzos tocaron o chan. Dirixiuse á porta, tras tropezar cun lobo de peluche que lle regalaran polo seu anterior aniversario. Abriuna. Toda a casa estaba en silencio. Mirou a ambos os lados e, coa idea de ir ao cuarto onde dormía a súa nai, detívose, volvendo a cabeza ao outro lado do corredor. Algo non ía ben. Alá, na parede do fondo, apenas iluminada por un raíño de lúa, alzábase unha gran sombra inmóvil. Toda a peluxe do seu corpo, peliño a peliño, encrespouse, e o seu sangue e demais fluidos corporais conxeláronse. Mamá? Ninguén respondeu, pero apreciou un lixeiro movimento no chan. Ali había outra sombra, pero máis ben semellaba a dun gran saco cheo de cousas. E si, volveuse mover, a pesares de que case non era perceptible. E un son saíu del. Parecía un suspiro, ou máis ben un lamento silencioso. Mamá! Correu cara ás sombras, sen pensalo, e oíu unha profunda voz. É esa tua nai? E un longo dedo, ao final dun delgado brazo, chinalou o bulto do chan, pois os ollos de Olivia xa se acostumaran á penumbra e puido saber o que estaba a suceder. A alta sombra lanzouse contra a fiestra máis próxima, facendo anaquiños e provocando un grande estrépito, aínda que Olivia nin sequera puido oílo. As súas pernas fallaron e caeu ao chan de xeonllos. Aquel aparente saco era o corpo de súa nai, que facía un minuto exhalaba o seu último alento. Sen saber como actuar, colocou a súa cabeza no regazo e os seus ollos humidecéronse,
brotando lágrimas que, deslizándose polas súas meixelas, caeron na pel fría dela. O sangue que saía dos orificios de bala xa lle chegaba aos pés, e puido notala. Notou o seu último calor, e unha chispa prendeu na súa mente. Dedicaría o resto da súa vida a encontrar o vilán que se atrevera a matar a muller que lle dera a vida.